Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. Rita, Alfred, Milo, Mumu, Olga, Talalo. A tropa de trapo. Patinaxe. Hoxe teño gana de facer deporte. De facer deporte? Con este frío que vai? Pero se está todo conxelado. Por iso, Rita, pódese correr o frío facendo exercicio. Vas ver, abrigámonos un pouco e xa está. Pero pódese saber onde queres ir, Milo? Como está todo xeado, podemos ir patinar en riba do xeo ao lago. Como queiras, pero daquela déixame coller o abrigo que estou aterecida. Ola, Milo. Imos patinar sobre xeo. Vides connosco? Parecerá vos imposible, pero acabamos de pensar o mesmo. Vou polos patins. Aí vou. Abofé que a Olga domina a arte da patinaxe. É verdade, moito xeitiño lle pon. Non ten ciencia ningunha, eu tamén patino de maravilla. Vos atentos. Ves, Mumu? Eu tamén sei patinar. Ai, que me espatelo! Moi zoupona é Rita. Ides velo ben que patino eu. Mira, Rita, que ben patino eu tamén. Pero se vas a recu. Xo sei, vou así a mantenta. Pero... así vaste estampar no xeo. Ten coidado. Ah? Ai. Que, Alfred, ti non probas? Para che dicir a verdade, a min isto da patinaxe non me chama moito. Cando foi a última vez que patinaches? Pois a cousa é que non patinei na miña vida. Asústame un pouco. Non teñas medo, Alfred, é cuestión de deixarse levar. Non é difícil. Xa verás ti que ben vas en canto te atreves a facelo. Vou ter que probar. Aí estás, Alfred. Agora tes que mover un pouco os pés. Non entendo nada. Estou paralizado. Non me movo do sitio. Non te preocupes. Vouche dar un empurronciño para que vexa lo fácil que é. Ui. Moi ben, Alfred. Non ten chiste ningún, Rita. Como que non ten chiste? Ala, caín de cu. Ti non rías tanto, que indo cara atrás vas a acabar espaterrada no chan. Ala, alguén me pode explicar como dou volta? Claro. Ven a modo, que che axudo eu. Viches que doado é? Agora podes patinar para diante. Así vens as cousas moito mellor. Onde vai parar? E agora que fago? Tanto dá, Mumu. Patinar recu, total, que máis ten... Xo vou collendo. Só hai que deixarse esvarar. É máis doado do que parece. Xa, pero vai a modiño, que aínda non sabes frear. Frear? Ninguén me explicou como se frea. Quero frear!
Anda, apartádeme todos do medio, que non sei como se para. Milo, axúdame a parar a Alfred, que vai descontrolado. Ti vai por un lado que eu vou polo outro. Acudídeme! Ai! Ai, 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 ai. Ai! Oh, oh. Ah. Vaya sorte, Alfred. Daste de conta de que é o único que non se esnafrou?